O viño é economía e turismo é futuro pro rural. Partindo desa base, a Xunta elaborou unha estrategia de dinamización das comarcas vitivinícolas de Galicia. A idea é crear un proxecto global do sector no que se teñan en conta as súas demandas e necesidades, e todo para mellorar a súa dimensión internacional e tamén turística. O convenio asinado esta mañá no Parador de Cambados contempla que a Fundación Juana de Vega sexa encargada de coordinar o proxecto. Definir uns vectores que nos axuden a que isto teña unha estrutura que axude a todo o mundo, que sirva para facer políticas públicas de apoio, que teñen en conta todos os intereses. Isto, un sector complexo, non é doado, e temos que esforzar moito, pero ademais de facer vectores, temos que medir a súa forza. A estrategia implica a Consellería do Medio Rural, a de Turismo e tamén a de Economía e Emprego. Para Francisco Conde, esta actuación conxunta vai en beneficio dun sector que considera clave para a economía galega. Se entendemos todos, e así o entende a Xunta de Galicia, que o sector vitivinícola é un dos sectores estratégicos da nosa comunidade autónoma, do noso país, pois eso precisa necesariamente de falar en termos económicos, falar da profesionalización do sector, falar do emprego que se pode xerar co sector. O documento serve tamén de folla de ruta para o fomento da actividade vitivinícola no ámbito turístico. Vamos a encargar, ou digamos o produto que resultante deste encargo son 5 plans de dinamización turística para cada unha das 5 comarcas nas cuales existe pois, unha forte presencia da actividade vitivinícola, é dicir, para as comarcas con denominación de orixe. Para o conselleiro do Medio Rural, o sector do viño en Galicia está nun bo momento, por iso, di José González, é agora cando se deben marcar as liñas mestras do futuro do sector, e todo para que se consolide como a gran locomotora agrogandeira das comarcas produtoras. Queremos que o viño sexa a punta de lanza da promoción de toda a nosa produción agrogandeira de calidade no mundo. E, en segundo lugar, entendemos que o viño ten que ser un elemento central e dinamizador do territorio das comarcas vitivinícolas. En total, para esta estrategia conxunta vanse mobilizar 750.000 euros.